Hola, son Clara de Roxo. Vou empezar así. 2 anos tardaron os trámites. Exhumaban a papá. Finalmente, non puideramos evitar ese trago. Este é o comezo de Actrices Secundarias, unha novela que para min ten un significado moi especial porque se non é ao 100% autobiográfica, sí que polo menos nun 30% hai moitas cousas de min. Escribín esta novela por pura necesidade e pensei nela como unha novela absolutamente intimista. Unha novela na que se retrate os personaxes de forma moi emocional. Non quixen entrar noutros temas, nin profundar tampouco en descripcións físicas exageradas, nin excesivamente descriptivas. Pero sí que quixen que a emocionalidade estivese moi presente. Actrices Secundarias está escrito tamén baixo punto de vista de meu como profesora de escrita, ¿no? Entón, decidín facer unha apócema na creación dos personaxes, buscarlles eso, o personaxe principal, a súa irmá e a súa nai. Son 3 personaxes inseguros, 3 personaxes con dúbidas, 3 personaxes, eu diría, maravillosos, cunha clara intencionalidade emocional. O pai, que representa o patriarcado, ten unha apócema diferente a delas, ten menos emocionalidade, ten moita máis racionalidade e análise. É moito máis analítico, moito máis frío. E aí é onde eu quixen entrecruzar o mundo, a sociedade patriarcal, coa sociedade que, na que as mulleres están como actrices secundarias na súa propia vida. E bueno, non moitísimo máis, decir que é unha novela que ten moita alma, que os 6 personaxes están creados cunha gran parte emotiva e que disfrutei moitísimo ao escribila.